Bos días, Mariano Muñiz, señor alcalde, señora diputada, señor Ramón Fábregas. Bos días a todos, encantado de tervos aquí a todos en Neixón neste segundo encontro arqueolóxico do Barbanza. Esta segunda edición do encontro arqueolóxico do Barbanza presenta un programa moi interesante que tenta satisfacer a demanda de coñecemento sobre o noso pasado, presente e futuro relacionado co patrimonio arqueolóxico no senso máis amplo. Este ano foi preciso adoptar unha serie de medidas respecto da edición anterior, así conseguimos avanzar un paso máis na organización do evento, gracias ás xestións feitas polo comité organizador, aquí presente Mariano Muñiz, Ramón Fábregas e Víctor Barbeito, que impulsa este comité unha filosofía de eficiencia operacional co incentivo da incesante mellora e innovando para estar na vanguarda da divulgación científica e histórica para coa sociedade evitar así a obsolescencia. A celebración deste segundo encontro outorgalle unha perspectiva nacional, algo pouco habitual neste tipo de actividades fora do ámbito académico e profesional, e ábrese un novo camiño engadíndolle novos valores ao centro arqueolóxico e, polo tanto, incrementando a produtividade do mesmo. Sen dúbida, topámonos ante un proceso de remodelación onde xorden novos proxectos, novos obxectivos e novos retos. Cada vez estou máis convencido, si cabe, da sustentabilidade destes equipamentos e da necesidade de dotalos axeitadamente para que poidan adaptarse ás novas necesidades e continuar incrementando a súa produtividade. A gran cantidade de público que se ten interesado pola asistencia ao segundo encontro arqueolóxico pon de relevo a existencia dunha gran demanda de temas relacionados co patrimonio arqueolóxico e, polo tanto, determina que unha actividade que xurdiu casi de forma anecdótica se converta nun referente obrigado na xenda cultural do Concello de Boiro. Xera unha satisfacción enorme comprobar como logo dun intenso traballo de programación, xestión, organización, coordinación, sin esquecer a gran transformación do centro arqueolóxico que hoxe nos acolle para haber realizado o segundo encontro arqueolóxico do Barbanza. Quería manifestar públicamente a diputada delegada de Cultura da Diputación da Coruña a achega económica que permite, entre outras cousas, que hoxe podamos estar aquí celebrando este segundo encontro. Gracias, caridad, de parte de todos nós. Paso a palabra xa sin máis a Mariano Muñiz. Bueno, bos días a todos e a todas. Vou a ser moi breve porque algunhas das cousas xa as comentou Gerardo e ademais xa vamos con un pouquiño de retraso. Destacar dúas cuestións. Primeiro, que este segundo encontro arqueolóxico é posible gracias á colaboración multiinstitucional, xa que nesta organización participa a Xunta de Galicia a través das Consellerías de Cultura, Patrimonio e tamén a Consellería de Educación, que é a coordinadora da actividade, especialmente tamén a colaboración da Universidade de Santiago, a colaboración tamén da Diputación da Coruña e o traballo e o bo facer da Consellería de Cultura do noso Concello, do Concello de Boiro. Destacar tamén a calidade e o prestixio dos relatores que imos a ter aquí durante estas dúas xornadas, que desarrollan a súa actividade en distintas e diversas institucións. Non as vou a nomear porque aí na documentación tendes un pouco o currículum de todos os relatores. Xa o comentou Gerardo, estamos vendo que este encontro arqueolóxico ten unha enorme repercusión e unha gran acollida e unha enorme aceptación por parte da xente, e iso indica que as cousas de patrimonio, da arqueoloxía, da nosa historia teñen interese, e este segundo encontro é unha mostra delo. Nada máis, agradecerlle a todo o mundo a súa presencia, o apoio institucional que recibimos, os relatores polo esforzo que supón vir aquí en fin de semana a dar unhas charlas, aos asistentes tamén, e simplemente quería mencionar tamén especialmente aos técnicos do Centro Arqueolóxico que fixeron un traballo, penso que moi ben feito. Nada máis, moitas gracias. Pasolle a palabra a Ramón Fábregas. Ben,
teño que seguir a dinámica de brevidade imposta polos meus predecesores, o cal, en certa medida, lamento, porque non me permite estenderme e falar apropiadamente da miña ledicia, do honrado que me sinto pola confianza que este centro arqueolóxico depositou en min a hora de formar parte do comité organizador desta actividade. Eu, moitas veces, as institucións académicas e a universidade da que eu formo parte somos criticados, e con bastante razón, por unha certa endogamia, por ser unha especie de torre marfileña, que nos miramos moitísimo o noso propio embigo, sin quizáis prestar suficiente atención ás preocupacións e ás necesidades da sociedade en xeral, que a fin de contas é a que nos paga os soldos máis ou menos regularmente a final de mes. Eu penso que hai que propiciar na medida posible as actividades deso que se chama extensión universitaria, que eu diría simplemente que o que se trata é de facerlle chegar a xente que non é especialista, que non está estritamente, non forma parte da academia, os avances que se están a producir na investigación, nomeadamente, neste caso, no que se refire ao campo do patrimonio. Isto non sería posible, certamente, sin o entusiasmo que está a demostrar, neste caso, que xa ven demostrando nos últimos anos, o Concello de Boiro. Hai outros concellos tamén que están a amosar este interés polo seu patrimonio, a fin de contas, polas súas propias raíces. Isto creo que é unha cousa moi boa, isto é unha cousa que fai, eso que se di moitas veces, isto fai país, porque nos dota realmente, nos sirve para dotarnos de referentes, neste caso sobre o noso pasado máis remoto, e, polo tanto, esta é unha actividade que ten unha finalidade, unha virtude de formación, e aquí hai tanto un gran número de docentes que queren poñerse ao día e desa maneira mellorar tamén o seu propio traballo docente, poñerse ao día coas achegas que se están a facer a nivel galego, a nivel nacional, no estudo do pasado. Hai tamén universitarios, xente que ainda está facendo a súa carreira ou que veñen de licenciarse hai pouco, e que poden ampliar un pouco os horizontes do seu coñecemento, que moitas veces na propia aula están demasiado cinguidos pola individualidade máis ou menos afortunada do profesor que imparte as súas ensinanzas nesa materia. A resposta, a acollida impresionante, eu diría abrallante, casi, estremecedora, que ten esta proposta do segundo encontro arqueolóxico, quer dicir que o Concello de Boiro ten tocado a tecla apropiada na sensibilidade da xente. Eu síntome moi orgulloso e moi contento de contribuir, na miña modesta medida, ao éxito indudable que esta actividade xa está tendo e vai ter. Moitas gracias. Ten a palabra Caridad González. Bueno, gracias. Bos días a todos, e decirvos que eu estou hoxe aquí pola imposibilidade da presenza do noso presidente da Diputación, Salvador Fernández Moreda, que lle gustaría moitísimo estar hoxe nesta mesa, porque sabedes que desde a Diputación, a bandeira, precisamente a Diputación, é a cultura, e este tipo de encontros, dende logo, non é para darnos esas gracias que nos estades dando todos, porque é a prioridade, de logo, da miña área, fomentar este tipo de encontros e este tipo de actividades. Darvos a enhoraboa a todos e felicitarvos por este éxito, porque este segundo encontro creo que é moito máis exitoso e que xa necesitou de outras infraestructuras e outro tipo de axudas,
porque pola demanda e polo éxito do primeiro que tivestedes aquí. Decirvos que desde a Diputación da Cultura contedes desde a Diputación da Coruña e co Departamento de Cultura contedes con nós, e nada máis felicitarvos a todos, aos organizadores, a todo o mundo que tuvo algo que ver con estes encontros. Nada máis, gracias. Bos días, gracias Caridad, gracias a todos os ponentes, pero gracias sobre todo aos asistentes. Pensei que eu iba a dicir, Xerardo, que nos concederon un premio como institución arausana do ano, e non é que o meu contento é porque se premia un concello porque leve a cabo unha labor determinada, senón que se premia a unha institución que se fai pública. Non é cuestión de que aquí falemos, senón que este centro teña unha significación social, teña un papel dentro da sociedade, e se me alegra esta labor é sencillamente para que isto teña significado e a xente non veña aquí como ir a un anticuario a ver cousas bellas, senón que veña a ver un centro arqueolóxico donde non só hai cousas bellas, senón que esas cousas bellas teñen un sentido dentro da nosa historia, dentro do sentido da vida. Estaba a preguntar, a veces a memoria vai fallando, quen era o director do proxecto Genoma Humano, que era un profesor valenciano, Grisolía, fai 3 anos ou así. O decía aquí neste mesmo contexto, decía que conocer o código humano, o código genético humano é moi importante para explicar condutas, para prever enfermedades, para prever tratamentos. E eu digo tamén que conocer o noso código histórico, conocer o noso pasado histórico é moi importante para prever condutas, para prever males, para organizarnos como debemos, porque a palabra propia arqueología ven de un término griego argé, que significa principio, pero no sentido que decían os griegos do mito de eterno retorno. O principio non explica só de onde nace, sino tamén a onde se vai e a onde se ha de chegar. E a arqueoloxía é buscar o sentido primogénito da vida na súa relación cas cousas, pois por un sentido normal, que é buscar alimentos, buscar unha organización e ser humanos en definitiva. E, polo tanto, que unha institución como esta teña a repercusión que está dando non só polo afluencia de persoas que veñen aquí, sino tamén polo sentido social que lle dan hoxe ao concederlle un premio á institución Centro Arqueolóxico do Barbanza. Como non, é fruto tamén dos nosos técnicos, e hai que agradecerlle a todo, pero sobre todo ás persoas que asisten a isto, que lle dan sentido á labor e danlle sentido a este centro. Graciñas, e que sea de proveito e que sirva para todos, como decía Fábregas, para formar pobo e para formar persoas deste pobo. Graciñas.